Reneas deu media volta. Peter Sam deixou a Sir Handel rinchando e foi onde a Skarloey que estaba na torre da auga. Skarloey fungaba preocupado. Ola, Peter Sam. Teño a cheminea atascada. Non podo andar nin a subiar. Por favor, avisa a Víctor. Peter Sam estaba preocupado. Non fora capaz de amañar a Sir Handel e agora era Skarloey o que precisaba axuda. Pero dixéralle ao revisor Fiuncho que non molestaría a Víctor. Non teñas medo, Skarloey. Xa verás como te amaño eu. Estás seguro? Peter Sam fungou e soprou. Matinou para dar coa maneira de amañar a Skarloey. Ao final veulle unha idea aos pistóns. Podemos desatascar esa cheminea cunha pouca auga. Así que botaron auga pola cheminea de Skarloey. Un choio feito, Skarloey. Xa podes troupelear de contento. Pero Skarloey non podía troupelear. Peter Sam, apagaronme a caldeira con tanta auga. Vaya, canto o sinto, Skarloey. Se cadra botar auga non foi a decisión máis correcta. Volveu a aparecer Reneas. A Duncan fallanlle as bielas. Avisa a Víctor. Non, Reneas. Non debemos molestar a Víctor con trapalladas. Así que Peter Sam deixou a Skarloey e marchou onde estaba Duncan. Oiuse un troupeleo e Peter Sam quedou parado. Caldeiras candentes! Estiven tan ocupado para non molestar a Víctor que non parei na carboeira despois de traballar toda a noite. Agora que deis en carbón, non podo mandar, non me podo ocupar dos meus colegas e non podo ir a avisar a Víctor. Que desfeita tan grande! Pasou por ali Reneas. Reneas, avisa a Víctor. Estou avariado. Sinto, Peter Sam, pero dixeches que non podíamos molestar a Víctor con trapalladas. Reneas continuou o seu camiño. Peter Sam sentiuse ridículo e só. Despois lembrou o que lle dixera Thomas. É moi divertido facer de xefe. Tomas todas as decisións. Daquela, podo decidir que as locomotoras avariadas non son trapalladas. E podo decidir que hai que molestar a Víctor. Así que Peter fixo soar o asubío con todas as súas forzas. Ai, Reneas! Ao pouco, oíu o choqueleo dunha locomotora. Era Reneas. Que foi? Reneas, tiña razón. Reneas non entendía nada. Foi unha mala decisión non avisar a Víctor. Necesitamos molestar a Víctor. Fasmo o favor de avisalo. Naturalmente, Peter Sam. Víctor tardou moi pouco en chegar onde Peter Sam. Víctor traíalle carbón. E como non me avisaches antes? Pois porque o revisor Fiuncho dixo que non te molestara antes da visita. Molestarme? O meu traballo é amañar as locomotoras útiles avariadas. É iso o que me fai feliz. Ven comigo. Víctor amañoulle a cheminea a Skarloey. Grazas, Víctor. E amañou o estrondo de Sir Handel. Grazas, Víctor. Despois, Peter Sam volveu correndo á estación onde coincidiu co revisor Fiuncho e con Thomas. Como che foi de xefe, Peter Sam? Peter Sam fumegou e fungou. Despois sorriu. O certo é que non houbo ningún problema, señor Fiuncho. O revisor Fiuncho estaba encantado. Víctor retrucou. Non, señor. Non houbo ningún problema.